a buscalo para comenzar a entrevista. Bo día, Alberto. Estamos aquí para comenzar a entrevista. Eu podería facer unha introducción biográfica, mas acho que as cousas van sair devagar conforme vayamos falando, non? Eu quería comezar polo final, xa, cantos anos levas aquí de docente e cantos anos levabas na docencia para alén deste liceo? Si, eu levo 28 anos no ensino. Antes fun mariño mercante e tamén teatreiro. A miña vida realmente foi dilatada, por tanto, fixen bastantes outras cousas. Poderías comentarnos un pouco da tua actividade como mariño, como foron os estudos na Escola de Náutica da Coruña, non? Ben, eu son da Coruña e son fillo da clase obreira. Por tanto, na miña casa non había medios económicos e eu as posibilidades que tiña de estudar na Coruña eran ou facer náutica, comercio ou magisterio. E eu, como en aqueles tempos, época de Franco, había unha grande represión e, por tanto, eu escollín náutica porque era a maneira de sair deste país e escollín iso. Despois, máis adiante, mesmo estive traballando en Inglaterra, en Cataluña, e nun momento dado, no ano 73, voltamos, a miña compañera e máis eu, voltamos para Santiago de Compostela. En Santiago de Compostela eu decido facer historia, embarcando nas ferias para manter, digamos, a economía familiar. E entón aí comezo a facer, fago historia, estou uns anos no teatro e despois gaño as oposicións de lingua e literatura galegas e aí estamos. Bom, mas antes de continuar falando da tua actividade docente, gostaría que me comentaras un bocadiño como era a vida nos navíos, cando andabas embarcado, tamén que lingua utilizaba o persoal que traballaba ali, un pouco así as vivencias que teñas desa época. Bon, eu date conta de que eu comezo a navegar no ano 68, non? Época de Franco. Por tanto, nesa altura, digamos que as cousas estaban un bocado diferentes a hoxe. E nos barcos, o que é evidente que na maioría dos barcos nos que eu traballei, os barcos, o persoal subalterno, que se chama, palabra horrorosa, pois é galego falante, porque maioritariamente nos barcos que eu andei, cando menos, pois é un persoal galego e, por tanto, galego falante, porque o galego, como todos sabemos, na Galiza é unha cuestión de clase e persoal que é mariñeiro ou engrasador, pois ese persoal é galego falante. Despois, os mandos nos barcos habitualmente eran de outros lugares do Estado. Había moitos vascos, podía haber cataláns e algún madrileño mesmo. Entón, bueno, aí teño unha curiosidade e é que nos barcos teñense extrañado moito de que eu estudara naquela altura aqueles libriños que tiñan do ILGA gallego 1, 2 e 3, porque os compañeros dicíanme gallego, estudei inglés que é moito máis práctico. Eu lembro moitas veces deses compañeros navegantes que supoño que están cheos de temporais e de treboadas e de estar fora da casa. No entanto, eu estou resguardado aquí no liceo. É evidente, porque ti despois de andar embarcado, pois estudaste historia, como comentabas ao principio, e depois foi cando ganaches o concurso de profesor. Ben, eu fixe moitas cousas, porque o que é bastante evidente que a miña profesión de mariño, ao que lle teño moito respeto, porque eu, además, naveguei como 12 anos, era unha profesión que eu consideraba que non ia ser para todo o tempo. Entón, xa desde o primeiro momento, xa procurei encontrar traballos en terra. Fruto desta procura, pois foi
estar en Barcelona no ano 71, 72 e estar en Inglaterra no 73. E aí é cando inicio, digamos, a miña militancia política, porque aí é que me integro na que se decía aquela. Aínda que eu sempre fui un anarquista, pero eu era un home de acción e nos inspireime en certa medida nun grupo vasco que había que se chamaba Escatasuna, porque o que tiña que dicer é que un dos libriños das leituras que máis me impactou cando tiña 18 anos, desde logo foi o tema do anarquismo, evidentemente, a conquista do pan e outra das cousas foi o Sempre en Galiza, e no Sempre en Galiza eu como anarquista fiquei bastante convencido daquelas cousas de Castelao que dicía que tamén os anarquistas pois podíamos contribuir a realizar un proxecto tal. E entón eu aí desa maneira entro na U. Hai que dicer que a U daquelas non era un partido marxista-leninista ni nada diso, que tiña como símbolo unha espiral e era Unión do Pobo Galego, e iso non é nada comunista nin hostas. Bom, viñamos a apañar as bicis, que é unha das túas actividades recurrentes no ensino. Eu quería che preguntar, mudou moito o estudantado desde que ti comezaches até estes tempos nos que estamos agora? Bon, eu comecei neste oficio na FP e aí mudaron bastante as cousas. Eu estaba entusiasmado coa FP porque naquele momento explicarlle literatura a persoal que facía electricidade ou mecánica ou peluquería parecíame interesantísimo. De todas maneiras, eu habitualmente falase mal das novas xeracións. Eu acho que son diferentes. O que si encontro é que tal vez son xeracións máis sumisas. Entraron máis polo rego. Agora é sorprendente o caso que lle fan os profesores, a pesar do que opinen os meus colegas e as miñas colegas. Agora fanos máis caso os profesores que naquela altura. Daquela sí que era difícil lidiar co persoal porque non estaba en absoluto interesado. Mesmo eu teño algunhas anécdotas a respecto de dar aulas en galego, onde eu comezo a dar aulas no curso 83-84, e naquela altura había alumnado ao que nunca recebera aulas en galego. E entón a xente dicíame, como vas a explicar galego? Nos galegos xa sabemos, non, isto sabémoslo todo, tal. E eu tiña que tirar das miñas actitudes actorais para convencer o persoal de que ficara na sala de aula, porque senón marxaban embora, non? Pois é. E o resto do sistema educativo, que son os colegas, o profesorado, o que é o sistema a nivel material de recursos, como ves a súa evolución? Agora estamos na época da religión da informática e das novas tecnoloxías. Iso fai que moitas persoas pois sexan os sumos sacerdotes e que haxa xerarquía en ese ámbito. Entón, eu acho que está en unha época de grande despiste. Eu supoño que máis adiante a xente irase aclarando. Medios, non sei se en medios se trata ter máis computadores, etc. Iso, efectivamente, temos máis cousas. Agora, hai menos liberdade de cátedra e o sistema en sí controla moitísimo máis o persoal, os profesores e as profesoras, de tal maneira que o persoal está igual que o alumnado como máis sometido, como menos libre.
como comentaba ao comezo, estamos nas instalacións do Liceo Macías o Namorado. Estamos no Concello de Padrón, unha terra con moitos literatos, non todos en lingua galega, mas moitos, non? O nome do Liceo, o Macías, eu sei que foi idea túa, non? Como foi o proceso de escolla do nome, como o claustro reaxiu para esa escolla? Podes nos comentar un pouco esa experiencia? Situámonos no ano 89. Acho que en outubro do 89, o primeiro curso que estou aquí, danlle o Premio Nobel a Camilo José Cela. E eu comecei a ver un certo perigo en ese Premio Nobel. Entón, pensamos que había que, nos daquela éramos un instituto de formación profesional, e parecíanos que a FP daquelas pois era o parente pobre. E escollemos a un poeta maldito como é Macías o Namorado, porque considerábamos que Camilo José Cela como que intentaba comer o espazo ao Macías. Ninguén sabía nada de Macías o Namorado, e ben, nos procuramos pois tirar algunha información sobre el e, bueno, facer algunhas cousas sobre a figura de Macías. Teño unha anedota fabulosa respecto de como tomou o profesorado. En xeral, ben, moito ben. Mas houve unha profesora daqui deste liceo que pensaba, cando foi aprobado o nome oficialmente na Xunta, pensaba que o nome que aprobáramos era Mafiosos Enamorados. E decía, vaya instituto este, hai un tipo con unha moi mala pinta que di ao resto do claustro que vai por o nome de Mafiosos Enamorados e a Xunta concédelle ese nome tan absurdo, non? Moito engraçado. Fíxate que como está o persoal de mal. Para acabar, digamos, este bloco de preguntas, para comezar un bloco máis político, sindical, que nos comentaras así a nivel xeral cal é a túa, digamos, a túa conclusión do teu paso polo sistema educativo, polo traballo docente. Que conclusión xeral poderías tirar da túa experiencia? Eu gostei moito desta profesión. Eu descubrín en San Lázaro, barrio que ti coñeces ben, a empatía que tiña co alumnado, cos adolescentes. E ademais, despois do meu paso polo teatro, que eu botei 4 anos co teatro Antroido, pois tamén descubrín unha serie de habilidades que eu tiña para desenvolver a miña tarefa como profesor. E aí eu fui moi feliz nesta profesión. Eu adoro esta profesión, teño moi boa relación co alumnado, sempre unha relación exquisita, e despois co profesorado tamén, en xeral, ben. O sea que eu, ademais aquí tuve a posibilidade, aínda que sempre con certas dificultades por parte da dirección do liceo, de ter unhas experiencias a respecto do teatro e, sobre todo, do medio ambiente e da bicicleta. Aquí, por exemplo, todo este instituto, aquí debe haber uns 150 árbores, debe haber unhas 60 especies, é un auténtico xardín botánico. Pois isto foi preparado desde un grupo de alumnado que eu tiña, que chamamos Fume de Caroso. Fomos traballando os exteriores do liceo para plantar todas estas árbores. Fixemos primeiro unha compra grande e despois cada ano inventamos unha especie de festa de despedida do liceo, e nesa festa de despedida entregamos unhos diplomas acreditativos do seu paso polo liceo, e dáse unha lección magistral e plantase unha árbore. E a respecto, por tanto, eu estou absolutamente orgulloso de ter contribuído no desenvolvemento deste xardín botánico. E despois, por outro lado,
o tema da bicicleta. Eu levo moitos anos promocionando a bicicleta como instrumento de transporte, ferramenta de transporte, e como ferramenta de lecer tamén. Entón eu procurei fixar como 3 rotas de 3 poetas relacionados co Liceo de Padrón, ou con Padrón. Unha sería Rosalía de Castro, como non podía ser menos, outra sería Manuel Antonio, que ten unha relación con Padrón, e por último Macías o Namorado, que eu, por tradición oral, descubrimos que era dunha aldea desta zona, en San de Carcacía, e mesmo chegamos a coñecer a casa natal dele. Esas rotas son as rotas que ten onde relacionamos a literatura e a obra destes poetas coa bicicleta. E facíamos, e facemos aínda, porque este curso aínda fixemos outro día, unha rota de Manuel Antonio, como ti ben sabes, que me acompañáchesme outro día na quinta pasada. Pois o que se pretendía facer destas rotas, pois no plano de convivencia do alumnado, estimular valores como a solidaridade, o apoio mutuo, o ver a bicicleta como disfrute, alternativa ao transporte, o tema económico e loita contra o desfavorecemento, como se diga, do medio ambiente. Sí, moitas máis cousas, non? É unha serie de valores que, por desgracia, non están moi valorados nesta sociedade actual. Pois moi ben, Alberto, vamos a pasar a outro bloco de preguntas. Agrádame moitísimo pois que a túa experiencia docente fose óptima.
Bom, eu agora quería comezar con un bloco de preguntas máis relacionadas coa actividade política e sindical. Ti, eu sei que nestes momentos militas na CNT, mas pasaches polo que é o nacionalismo galego. De facto, ti comentabas que o teu paso polo UPG. Podes comentar un pouco? Sí, eu sempre digo que eu estou vacinado de nacionalismo. Tiven que pasar, digamos, polo nacionalismo desde a miña perspectiva anarquista para chegar á CNT, que é onde realmente estou conforme, non? A Confederación Nacional do Traballo. Porque eu son unha persoa que son fillo de cenetistas e, felizmente, tamén son un pai de cenetistas. Eu son dunha familia represaliada, eu son de familia aragonesa. Meus pais son aragoneses, por tanto, e chegan a Galiza despois dun periplo, despois de ter pasado pola Guerra Civil, porque meus pais pasan a guerra entre Madrid e Barcelona. Meu pai foi un miliciano, miña nai foi do SIA, da Solidaridade Internacional Antifascista, unha especie de socorro vermello dos comunistas, pero eran os anarquistas. Meu pai o collen preso no porto de Alicante o 1º de abril de 1939, a fin da Guerra Civil, e pasa a continuación a un campo de concentración que é o campo de Albatera, en Alicante. Pasan diversas vicisitudes, son presos nos anos 40. Eu teño unha irmán que se chama Siempre Vida, un nome de referencia aos anarquistas, e a miña irmán tamén sufre con miña nai os cárceres, están en Yeserías a Madrid, todo eso. Bon, o caso é que meus pais, que a idea de marchar por exilio, que era a idea que tiñan todos os represaliados en aquel momento, pois deciden acercarse a Galicia, porque supoño que era por o lugar máis separado de Madrid. E entón deciden vir a Galiza e aquí nazo eu. Entón, digamos que toda esta historia familiar, eu tuve un tío condenado a morte, tuve un primo que pasou 10 anos no cárcere, meus pais tamén. Todo iso provocou que desde moi novo eu son unha persoa, digamos, cun compromiso social. No primeiro momento, digamos, como a CNT en aquela altura non estaba organizada, eu decido me organizar porque, como se dicía, un home considero un home de acción, e entón eu quería facer algo concreto, e entón naquela altura, a U, parecíame que era un lugar idóneo, e despois descubrín que non era tal, e ademais eu que coñezo unha U no exterior, porque eu entro na U en Londres, porque eu naquele momento estaba morando en Londres. Que ano era? Era o ano 73. Foz, que coñezo un pouco neses anos, o compañeiro Foz ten unha tese aínda non desenvolvida de todo, ten para publicar, onde di que os mellores elementos da U eran os elementos do exilio. Non estou a referir a min precisamente, pero bueno, el fala diso, fala Venezuela, fala de Suiza, fala de França, fala de Inglaterra, donde había, da Argentina, donde había persoal da U exilado, mesmo Uruguai. Entón eu
aí en Londres tamén teño contactos con Centro Ibérico, con Centro de Anarcosindicalistas, mas eu estou na U, veño para o interior, aquí desenvolvo traballo, son preso no ano 76, son preso por colaboración con a banda armada, por documentación falsa e alugamentos falsos tamén, e afortunadamente son liberado pola amnistía de Suárez, e de tal forma que eu únicamente paso un verán no cárcere, e xa comezo a ver cousas que non concordo, como por exemplo, bueno, teño unha anécdota fabulosa que supoño que moita xente non coñece, e é que dunha volta estando reunido o Comité Central da U no Seminario Maior de Santiago de Compostela, aparece o Arcebispo de Santiago, e eu sabía que coñecía por lo menos a un padre que ali había, a unha persoa que a que lle teño moitísimo cariño, moitísimo respeito, porque agora está en Nicaragua, non? Está felizmente fora desas historias, e eu sabía que lo coñecía, mas o que non sabía era que coñecía a Bautista Álvarez e a 4 ou 5 persoas daquel comité central. Entón dixen eu, hostia, onde estou metido eu? Bon, entón saio dai eu acho que no 77, e montamos unha federación anarcocomunista galega. Aínda non estaba, os efectos da vacina do nacionalismo aínda non tiñan efecto en min suficientemente, e aí montamos unha serie de grupos seguindo, digamos, os principios o principio federalista, que é un principio anarquista, e organizamos grupos en Compostela, na Coruña, en Ourense e Vigo, e constituímos unha federación. Esa federación mesmo ten que ver o nacemento do Bloco Nacionalista Galego, mas nós, xunto con Galicia Ceibe de Ferrín, o antigo UPG Longplay e o antigo Pega Pouco, pois Quantos nomes? Vamos a pois ese persoal decidimos xa non, a pesar de ter contribuído con moitas alternativas ao nacemento do bloque, pois decidimos na xornada inauguradora de irnos embora. A pesar de todo, pois deixamos unha organización bastante preparada a nivel asambleario e segundo os preceptos, digamos, libertarios. Mesmo durante bastante tempo eles continúan coa reivindicación dos presos sociais, algo que agora non ten na súa organización. E ben, e no anos 83 xa con os restos, digamos, desta federación e con outro grupo que había en Santiago de Compostela, pois decidimos refundar a CNT, e a partir de aí xa toda a miña militancia é unha militancia anarcosindicalista. Era unha cuestión que che quería facer agora, porque ti és un anarquista un pouco atípico, non? Por dicilo de alguna maneira. O tema da lingua, eu acho que na CNT, coa idea do internacionalismo, non debe de ser unha cuestión, refírome á lingua galega, non? E xa non digamos o que é a lingua galega, pois desde a perspectiva que se defende desde a GAL, pois non sei como levas ti ese tema, esa convivencia co resto dos compañeiros que se callar non pensan como a ti sobre a cuestión lingüística. Bon, eu teño que comentar ese respecto que mesmo este ano pasado tiramos xunto cos compañeiros portugueses digamos, unha publicación que se chama Anarcosindicalista, publicado en galego-portugués. Ou seja que desde as posturas anarcosindicalistas, desde a CNT, non temos tantos problemas como a xente pensa a respecto do idioma.
Nos movémonos en plano de igualdade, posto que defendemos o principio federativo. O principio federativo consiste en que ti vaste federando con aquelas agrupacións que consideres que te debes agrupar e federar, pero sempre segundo un principio de igualdade. Entón, nós, se ao sindicato que pertenezo, que eu pertenezo á Federación Local de Compostela, temos clarísimo o asunto do idioma, non? De facto, a CNT, eu acho que desde o ano 83, todas as publicacións, desde que está reconstituído o sindicato, fanse en galego, non hai dúbida ninguna a ese respecto. Agora, non facemos unha causa central, digamos, desa reivindicación, aínda que sempre a levamos. O sea que é máis un prexuicio de cara, digamos, aos anarquistas ou aos anarcosindicalistas que outra cousa, porque ninguén pode dicer de nós que na Galiza non publiquemos en galego, e a máis con certa tendencia ao galego portugués. Comentabas agora desa federación con outras organizacións sindicais portuguesas. Sabes de alguna organización política portuguesa ou sindical que se interesara pola cuestión da lingua en algún momento dado, en algún momento polo que ti estiveras colaborando ou militando, por exemplo, na UPG, non sei? Comecei pelo final, mas volvendo atrás, volvendo aos anos 70, efectivamente, na U, que era como se chamaba daquelas, a cuestión do galego portugués, pois non se tiña en consideración. Incluso algo máis, eu sei, de finais dos 70, que o PC portugués manda un xornalista a entrevistarse con Margarita Ledo, a pérfida Andión para os amigos, e onde este xornalista ben interesado, digamos, hai uns movimentos reintegracionistas na Galiza e considera que é interesante saber como van evoluindo e tal. E Margarita naquela altura dilles que é unha cousa que non ten futuro ningún, que isto é unha cousa de padres e de persoas moito ideoloxizadas e que non ten ningún futuro, por tanto, e daquelas a Pérfida Andión era directora da nosa terra, por tanto era unha persoa que tiña mando en praza, digamos. Despois, non sei, ao respecto meu persoal, ao respecto dun reintegracionismo, tal vez o que podía comentar é que eu nos anos 70, eu acho tamén que foi no 73, veño de Londres e paso por París. En París estou na casa de Foz, que eu coñecía previamente. Na casa de Foz estou pasando, veño coa miña compañera Rosa, compañera de toda a vida, compañera de todos os avatares e todas as cuestións políticas e sindicais. Vamos a facer unha visita a un compañero da Coruña que estaba exiliado, Alberto Pazos, de Monte Alto tamén, como a min. E resulta que enterámonos que este home xa pasara do galego, digamos que era unha persoa que ia aprender galego a Portugal e que se relacionaba naquela altura pois con todos os exilados portugueses. Ese é un momento moito importante porque estamos falando de antes da Revolución dos Cravos, e eu enterme por ele e por outros exilados portugueses que eu coñezo en Londres de que efectivamente vai acontecer un facto histórico de moito interese na Europa occidental, e vai ser a Revolución dos Cravos, que nós non acreditamos en absoluto, mas que aconteceu. Entón, cando xa no ano 74, no 25 de abril, que sucede o da Revolución dos Cravos, pois nós inmediatamente visitamos Portugal, mesmo chega a ter unha
un programa de radio. Entón, pómonos en contacto, digamos, co portugués. Mesmo hai un grupo disidente da U que se van a afiliar ao PRP, Partido Revolucionario do Proletariado, e que veñen afiliados a este partido, e que son chamados os portugueses, que tiñan bastante implantación na Facultade de Económicas en Compostela. Algún deles creo que está renegando a esta altura de tal cousa como é Albino Prada, un coñecido profesor da Universidade de Vigo. Despois, a respecto do reintegracionismo, foi unha cuestión de lenta pero segura. Fun vendo, digamos, as contradicións, a inutilidade de aprender tantas normativas, de estar sempre, porque eu mesmo como profesor de galego eu coñezo 5 normativas, o cual é unha esquizofrenia absoluta, e entón xa che digo que habería que, non sei, revisar moitísimas cousas e avanzar cara ao futuro. Bon, Alberto, xa explicaches algo de cal foi a túa evolución ata chegar ao reintegracionismo, mas poderías explicar máis devagar, pois, en que momento concreto pois xa asumes o ideario reintegracionista, máis que a evolución, cando encendeuse esa lámpada, ese candeeiro na túa mente, ou supoño que foi un proceso, mas tivo que haber un momento dado, non, na túa vida que xa dixeches. A partir de agora xa sou reintegrado, non? Explicábache antes que toda unha serie de movimentos que había ao redor do tema da lingua, movimentos moito politizados, que poden facer entender o porqué esta xeración a que pertenezo pois fixo as cousas así, desta forma e tan devagar, porque hai que ter en conta que o reintegracionismo en principio desde os sectores máis radicais era unha cousa de padres, unha cousa ferrolana e de padres. Non teño eu teño bastante prexuízo contra os padres, evidentemente. Eu son ateo, grazas a Deus, mas digamos que entón o tema da lingua, que foran eses sectores aparentemente máis reaccionarios os que se fixaran nese aspecto, pois fixo que outros a renegáramos dele. Mas a pesar de todo, pois eu mesmo teño contacto con persoal que agora está nas antípodas, digamos, do reintegracionismo, como pode ser Quique Monteagudo, que pasou por estas organizacións libertarias, e que foron persoas como Reixa que utilizaron mesmo a acentuación a portuguesa no momento dado. E aí volvo a falar de Foz. Foz, evidentemente, hai que darlle todos os parabéns posíveis, porque fixo que esa organización Galicia Ceibe, que era, digamos, a organización independentista dos anos 80, que escribía primeiro en galego Ilga, que por outro lado, se pensamos políticamente, sería máis lóxico nunha organización independentista que a súa normativa fora unha normativa que non fora de ninguna parte máis que a deles. Por iso tamén moitas veces desde as organizacións nacionalistas pois nos avanzou o que se tivera que avanzar cara ao galego reintegrado. Entón eu, claro, vou vivindo todas estas cousas, e chega un momento que eu como profesor de galego, pois ademais, eu teño que falar que a miña irmá sempre viva vai nos anos 50 para o Brasil, buscando esta saída dos meus pais, que, como comentei anteriormente, o que querían era marchar por exilio, porque digamos, no Estado español non se podía viver. E miña irmá dá a casualidade que vai para o Brasil, casa lá, ten familia lá e tal. Entón,
no momento dado en que eu teño que unha relación que teño que poñer o galego no plano internacional, evidentemente este é o portugués, e por tanto eu inmediatamente xa me defino como reintegracionista. Outra cuestión é como eu puiden levar iso ás aulas. As aulas os tuven que levar, pois, con pinzas, digamos. Mas eu agora, por exemplo, os exames e todas esas cosas fago en Padrón Lisboa sin ningún problema, e o alumnado non ten problema algún a ese respecto. Teríame gustado facer máis cousas, mas fixen o que poden facer. Desde que eu fome acercando, digamos, ao reintegracionismo moi devagar e moi paso a paso. Cando decido asociarme na GAL é porque, claro, está Valentín e cunha equipa na que ti tamén estás, e eu digo, este é o meu lugar. Entón asociámonos eu e a miña compañera Rosa e estamos encantados de estarmos aí na GAL. Pasando ao plano da normalización, ti fixeches parte da equipa de normalización do centro, non? Durante moitos anos, durante moito tempo, traballaches moito nesa área. Ti que accións axas que se poderían levar adiante, non xa a nivel de centro, a nivel micro, digamos, senón que accións botas achas que en falta pois a nivel de país, que accións normalizadoras pois ti levarías adiante se tivese esa posibilidade de facelo? Penso que hai que mudar a estrategia porque a estrategia anterior fracasou. Agora xa non vale con que amo o galego, a lingua, o noso escudo, toda esa serie de cousas. Temos que ultrapasar ou superar esa maneira de ver a normalización e pasar á utilidade do noso idioma, e despois ter presente que, querámolo que non, temos o castellano na Galiza. Entón iso significa que temos que ter tamén aí unha política respecto dese castellano, e temos que tirar a utilidade de ambas as cousas. E agora ben, o que é evidente que o mundo lusófono ten que ser o noso mundo natural, e temos que tirar todos os pasos adiante cara a ese futuro, ese presente. Temos que pensar na utilidade do idioma e non estar a perder o tempo con cousas. Isto teño yo escoitado a persoal non ideologizado que me ten dito algo que o persoal pode lle parecer extraño, pero persoal que galego falante, con fillos na escola e nos liceos, etc., que din que estiveron a perder o tempo estudando galego, que máis lle valera ter estudado portugués, porque cando menos tiñan un idioma que valía para os currículos e valía para andar polo mundo, porque o galego, a pesar de todo, tens que facer unhas pequenas variantes. Eu entendo que o galego entendes en todas partes, mas tens que facer unhas pequenas transformacións para que sexa útil, para que sea comprensible, digamos, en ese mundo lusófono. E desde a nosa asociación, desde a GAL, que accións achas en falta nesta tarefa normalizadora, non? Agora sabes que estamos co tema da estrategia luso brasileira nos liceos, co portugués simples, non? Con este tipo de palestras onde tentamos pois achegar a estrategia luso brasileira o que é o estudantado e o profesorado nos liceos, mas achas en falta cualquier outra acción que podamos levar adiante? Acho que o camiño emprendido é un camiño certo. Realmente o noso público é o público dos liceos, o alumnado dos liceos, o persoal, os adolescentes, a xente xoven. Entón aí é onde temos que facer o traballo, e acho que o traballo que está facendo a GAL nese sentido é moito bon. Despois, todas esas tarefas que estades a facer, o que estamos a facer, a respecto de utilidade do galego
de acercarse ao portugués, de dar, digamos, cousas simples para que o persoal poda escrever en portugués e todo iso, son accións que son moito interesantes e que ese é o camiño que hai que emprender. E que esperas dos próximos tempos da AGAL e que aguardas que faga este consello actual da nosa asociación nos tempos que veñen? Difícil pregunta. De todas maneiras, eu xa vos digo que eu considero que estás no camiño certo. O único que hai que facer é doblar esforzos e non ter ningún tipo de prejuicios a respecto do traballo que desenvolvemos e traballar arreo e acho que encontraremos a saída. Un facto histórico. Teño dous. Un sería a Revolución Irmandiña e a outra a Revolución Libertaria de 1936. Un prato na mesa. Potaxes de grãos de bico. Un desporto. O ciclismo. Un filme. Cero en conducta de Jean Vigo. Unha maravilla tamén. Tamén vou dicir dúas. Unha sería o comunismo libertario e outra sería o solpor nas praias do oeste da Galiza. Un título dun libro? Pois A conquista do pan, de Coprotin. E para alén do galego? O esperanto. Un invento. A bicicleta. Unha música. A música de son do galpón. Bon, Alberto, pois moito obrigado por tudo. Desde o liceo moitas persoas vamos ir facendo no liceo sen ti, mas desde outro ámbito da vida como vai a ser, como é a GAL, contamos contar co teu apoio, co teu traballo e coa tua presencia, lóxicamente. Que teñas moita sorte no futuro que tes por diante, non? Na reforma que vas a empezar a desfrutar, non? Moito obrigado e bon día.